E na mesma noite aberta de Chantada reparamos nos músicos da charanga Garrafón.com. Como a moitos desa variedade de músicos locais que protagonizan distintos proxectos, Miguel Ángel Fafián traballa en accións relacionadas coa música no ensino, unha tarefa docente que o músico pretende acometer con iniciativas motivadoras. Desta volta logrou formar toda unha banda no horario escolar co alumnado do Fermín Bouzabrei de Ponteareas. Fai un ano era o Libdab de Porto Marín, quedamos segundos en toda Galiza, e ao final este ano pois foi en Ponteareas, en Pontevedra, e a primeira, digamos, eu creo que é unha das primeiras bandas escolares, se non é a primeira, pois non creo que haxa moitas, é o primeiro coro escolar, estábamos falando de 119 personas, unhos rapaces que, bueno, perderon dos seus ensaios, de recreos, perderon de estar cos seus compañeros para estar formando parte desta agrupación. Como podedes ver despois nos vídeos, pois non son profesionais, pero sí é certo que son xente que dedicou todo o que tiña, e a verdade que estamos moi orgullosos do centro do colexio, porque, de verdade, eu levo moitos anos traballando nisto, pero cada vez que vas vendo que uns nenos de 9 anos dedican o seu tempo libre, que hoxe hai tablets, hai consolas, hai todo tipo de tecnoloxía moderna, pois cando dedican o tempo a preparar as partituras, pois a verdade é que cando ves o concerto, ves os pais orgullosos, ves o concello de Ponteareas cedendo o auditorio, dá, non sei, ponme a pel de pita. Isto é parte do resultado, nun concerto no que participou dende distintos papéis a comunidade educativa e parte da veciñanza desa localidade pontevedresa. Momentos no que un músico, agora no fin de curso, da vila e mestre, non ten máis remedio que sorrir con certo orgullo.